Muy boas, María. Levamos algún tempo, antes de decir de que libro vamos a falar, que quería comentarche que levamos algún tempo falando de contos que teñen relación para nenos e que sempre teñen como centro a música. No sei, igual é formación miña, será que me gusta a música e acabo E non elixindo, será que están de pero moda pode ser, a ver, que podamos a min xuntar a paréceme que ver. a música é un tema moi moi importante, unha materia moi Importantísimo. importante para os rapaces, que lles axuda tamén moitas a Afina o desenvolver, efectivamente, a oído, desenvolver outras outras capacidades, non? capacidades. Então, o mellor resulta que tamén eu peco un pouco de ir a buscar os que Non, o mellor é que tamén está de moda non sei. que xuntemos a literatura e a música e xa desde Sí, pequeniños. pequenos. Porque ademais que tamén, era o que te iba a dicir, neste caso non hai, pero moitos deles traen Traen CD. CD. No, neste caso non, neste caso falamos de música, é un álbum ilustrado que se titula Piano a Fuga, e Piano a Fuga, pois, eso, é un piano que desaparece. Hai unha furgoneta que vai cargada con un piano, pero debe levar a porta mal pechada, entón o piano desaparece. É dicir, temos E misterio. efectivamente, E e hai temos... unha rapaza que atopa o piano. Pero por H ou por B, resúltalle complicado ser capaz de tocar o piano. É Bueno, dicir, aparecen varios amigos, o piano igual ten varios usos, como todo teñen conto, que leva ir. unha mensaxe. Sí. Unha mensaxe da que podemos aprender algo, non? Efectivamente. Bueno, pois entón, para nenos pequenos, non? Polo Fala que de, sí, é un vexo... álbum ilustrado para pequenos, sí. Para, con, Sí, a bueno, partir de 4, 5 anos, en 6, sí. xeral, de todos os contos, as ilustracións suelen ser moi bonitas. Este tamén ten ilustracións moi fermosas, con moito colorido, personaxes así moi Hai especiais. personaxes, sabes que hai personaxes humanos, digamos, Humanos, e hai personaxes animais. animais, Tamén é unha forma de introducir tamén a natureza en todos os contos. En todo o que rodea aos nenos. Bueno, pois vamos con Piano a Fuga, que non se escape, se o Aparece, aparece. piano vais a fuga, non, que non se lles escape este conto para os máis pequenos, pasarán un bon rato, ademais, con misterio e mensaxe. Así que xa saben, Piano a Fuga, Filipa and Compañía.